Quixemos juntar as mellores bandas que había na Galicia. Panxoliñas orixinais e alternativas son as que contén o disco Nadal, que conta con pezas de moitos e moi diversos grupos galegos. Entre eles os Libiao de Marrao, que contaron coas Pundereteiras para cantar os seus particulares reis en acústico na presentación deste CD no espazo C da Rúa Comercio. O traballo de Xonix Records recompila tamén un tema de Espiño, que tamén se achegou á vila para presentalo no que foi novamente unha pequena festa de Nadal made in Chantada e contando cos artistas locais. Se fan os días xa alegrando mezo, traen as velas pregan e acenderei o foco de Nadal. Non nos dá nada e cajamos de aquí. Cantamos os reis da cabra fanada, viñeron aquí, non nos deron nada. Sobre show no, mais amigo.
son las propostas.